Hoxe arrancou o Mundial de Fútbol que se celebra en México, Canadá e Estados Unidos. A selección azteca abrirá o campeonato medíndose a Sudáfrica e España debutou luns ante o Cabo Verde. A Copa do Mundo da FIFA botou a andar ás 9 da noite co primeiro encontro da fase de grupos protagonizado por México, un dos países anfitrións e Sudáfrica. Este mundial está a ter o foco por diversas cuestións. É o primeiro que se celebra en 3 países diferentes, xa que ademais de México, Canadá e Estados Unidos son tamén sede do torneo. E conta co maior número de equipos da historia. 48 seleccións nacionais danse cita na fase de grupos para loitar polo cetro internacional nos seguintes 39 días. Disputaránse 104 partidos, o derradeiro, a gran final, será o 19 de xullo en Nova Jersey. Unha das seleccións favoritas a levarse o título é a española. Chega a esta competición logo de gañar a Eurocopa no 2024 e de encadear 30 partidos en perder. Outros equipos candidatos que darán que falar son Francia, Brasil, Inglaterra, Argentina ou Portugal. O partido inaugural arrancou esta tarde ás 9 e nel enfrontáronse México e Sudáfrica. España, enmarcada no grupo H, debutará neste mundial o luns ás 6 da tarde. Verá esas caras ante Cabo Verde no Estadio Atlanta. O galego Borja Iglesias forma parte do equipo nacional que aspira a conseguir a súa segunda estrela.